A idea da ópera xurdiu na cabeza de Juan Durán, do autor musical, do músico. El contoume a min aquí, neste sitio, onde traballo habitualmente, e eu encantado, agora tamén prudente, porque ao non haber experiencia, eu tiña unha pequena experiencia nada máis, frustrada de anos atrás para Manuel Balboa, unha fedra que non se puidera facer, e moi pouca experiencia real, ninguna. Entón, el propúxome un tipo de proxecto e a min ocorreuseme que tiñan 20, 30 títulos de cousas por aí, revoltas e tal, que lle fun contando. Contei algunhas, 8 ou 10 propostas, ideas, e quedouse con unha. E esa unha era unha obra que se titulaba Camiñar polo arame cunha lata de cervexa, unha obra frustrada, que eu tiña na gaveta, xa che tocará o momento. Entón, aí, ao pensar na metodoloxía da ópera, dixen, claro, este tema que é difícil, que é un tanto hermético, que no fondo é sobre o final da vida, dunha forma non dramática, mira, en ópera pode tomarse moi ben coa poética que significa un mundo que se canta, un mundo que se expresa musicalmente, pode darse sen esa aspereza e ese descarnamento que se daría no teatro, ou sen eses trucos que habería que buscar para aproximar ao espectador o tema. Entón, efectivamente, creo que foi así. Creo que houve unha boa combinación entre a proposta literaria e a proposta musical, que foron bastante paralelas. Eu, polo menos, quedei moi contento. Haberá que preguntarlle a Durán se lle pasou o mesmo. Traballas por unha obra de teatro con unha liberdade seguramente moito maior. Nunha ópera tens que contar que é para cantar, que hai dúos, que hai arias, que hai recitativos, etc. Entón, son formas similares de traballar inicialmente, agora eu creo que hai unha disciplina maior cando traballas para un texto para ser musicado. A min, desde logo, como un traballador destas cousas, dame igual. Unha peza de teatro, como unha ópera, como que seña, calquera cousa que escribas, non traballas ti só, estás acompañado. No caso do teatro, máis claro, no caso do teatro, máis que ningún outro xénero, posiblemente, porque non és ti o que falas, son os teus personaxes. Non és ti o que te move, son eles. Ti non describes, ti non colaboras, ti non axudas. Máxime, se non escribes didascalias, pois son os personaxes e a voz deles, e ademais hai que deixalos. Non é o teu estilo. Ti, a través deles, contas a tua visión do mundo que queres contar, son eles. No caso da ópera, tes que facer exactamente o mesmo, creo eu. Agora, despois, si traballas con outras persoas. Fundamentalmente, o libretista traballa co músico e para o músico. O destino da ópera é ser teatro cantado. Entón, aí non nos vamos a enganar. Hai que poñer as cousas todas metodolóxicamente para que se poidan cantar, para que se poidan musicar, facilitar as cousas. O texto, creo eu, que ten que ser poético, que ten que ter unhas medidas diferentes e tamén unhas motivacións diferentes para que o músico se inspire mellor para facer a súa música. Ten que colaborar, ten que axudar o texto. Por máis que hai textos non moi bons que deron partituras musicais, operísticas, excelentes. Este tema é o camiñar de dous artistas ambulantes cara un fisterre, cara unha duna, despois diso hai o mar. Entón o mar pode ser o final ou pode ser o comezo, quen sabe o que é un horizonte. É o final da terra ou é o comezo da terra. Empezas a andar e todas son voltas, entón que é a morte? Eu non quixen facer esa pregunta directamente, pero é o que latexa no fondo. Algúnas persoas estaban asustadas. Como unha ópera con ese tema, o tema da morte? Pois non é o tema da morte. É o tema da evolución, da transformación, de camiñas, cando hai un momento en que xa non podes facer grandes cousas e encontras unha duna e pasas a duna e está o mar. É unha especie de infinitude que está moi presente en toda a mitoloxía atlántica, que a mí me gusta e me inspira moito. E entón era unha maneira de contar a vida do cómico ambulante con unha certa distancia no tempo, anos 40, 50, anos 50, unha distancia no tempo suxerida nada máis, e cunha forma poética.
eles non van caer ao mar, eles son convidados por dúas figuras ilusorias, que poden ser dous espellos deles mesmos, con toda a inocencia, e son levados a detrás da duna. Que hai detrás non sabemos, e ao mellor non nos importa, porque é todo moi limitado, a sabiduría é moi limitada. Entón, eu o que quería mostrar en teatro era ese camiño do ambulante, que é un camiño constante. Curiosamente, había unha película que pensei bastante nela despois de escribir o libreto, que era La Estrada de Fellini. Tamén aí, entón, voltei a ver e resultábame tan triste, e dixo, que barbaridade, estarei facendo unha cousa triste, eu tamén. E entón, despois, creo que non resultou triste, que resultou simplemente, para min, necesario, era unha maneira de explicar a miña idea do fin, da finalidade, é dicir, da miña mitoloxía particular, a que me corresponde por cultura e por ubicación. Para min, toda empresa literaria é un camiño, é unha viaxe. Entón, quería mostrar unha viaxe de xente que me resulta próxima polo seu traballo. Eu tamén andei moito de carriña, de furgoneta, e agora non vou en furgoneta, vou nun coche un pouco mellor, pero é o mesmo, ven sendo máis ou menos o mesmo. E entón pensei, esta xente que está toda a vida de plaza en plaza, andando polo arame, tocando o pandeireta, etc., que pasa cando xa non pode facer eso? Dedicas á labranza, como pasa moitas veces, non? Aquelas compañías de cómicos que viñan polas vilas. Ou acaba nun asilo, ou que, digo, que horror. Como hai que acabar? Pois non sei, como os vikingos queimada ardendo no medio do mar, que bonito. Ou como, que sei eu, eses mitos atlánticos que hai, que en Galicia hai moitos, de sereas, de seres mariños. Entón, expreseino así, quixen poetizalo así, vamos, poetizar así o ocaso de dous artistas ambulantes. Por ser artistas, quizá, merecían máis simpatía pola miña parte, e por ser ambulantes, pois tamén un pouquinho de compaixón, porque o destino humano, no fondo, é de ambular. Agora, non quería darlle a gravedade de cemiterio e de crucifixión e de gadaña, non, eso non.